Went to hell, I met some friends. You know it's not that bad. Cocktails and cigarettes for sins I don't regret. But someone thought it best to raise me from the dead. So let's put on a show. I hit more demon mode. Bow down and pray that I don't take your soul. You'll never see me coming tucked under the bed. I'll creep inside your head and never let you go. I hit my demon mode. Sticks and stones, I'll break your bones if you call out my name. Pentagrams and crooked laughs, a curse you can't explain. Control my fate, let the fun begin. Call out the minis and the skeletons. Join us or pay the price. Eternal sacrifice. You're running out of time, and soon you'll be all mine. I'll never let you go. I hit my demon mode. Bow down and pray that I don't take your soul. You'll never see me coming tucked under the bed. I'll creep inside your head and never let you go. I hit my demon mode. Went to hell, I met some friends. You know it's not that bad. Cocktails and cigarettes for sins I don't regret. But someone thought it best to raise me from the dead. So let's put on a show. I hit more demon mode. Bow down and pray that I don't take your soul. You'll never see me coming tucked under the bed. I'll creep inside your head and never let you go. I hit my demon mode. Sticks and stones, I'll break your bones if you call out my name. Pentagrams and crooked laughs, a curse you can't explain. Control my fate, let the fun begin. Buenas tardes. No hay nadie. Vamos alá. ¿Qué tal todos? A ver si dou aquí... Esperad un momento. Buenas, Anita. Joder, xusto escribí de Santía e Anita a vez, entonces non sei cal ler. Xa me costa ler de normal, imaginade así. Vamos a dar hoxe o visaxe un rato. Que tal o voso día? Esperad un momento que me está acabando de instalar. Xa acaba rápido. Por que non escoito a play? Ah, vale. Vale. Escoitadesme ben, non? Todo ben, todo correcto. Subimos o... non sei como pediran, se forades vos. Buenas noites, David, sou de Portugal e me encantan os teus vídeos. Moitas gracias, el rei. Un portugués. Cibran sabe imitar moi ben o portugués, é moi gracioso. O lunes pedirei que o imite. É moi gracioso falar con portugués. Bueno, portugués. Imitalo. Que vos iba a decir? Non sei se foi a Anita ou a Antía que me pediron que resubira o stream do outro día, o de Lethal Company. Non sei se fuchedes unha de vos. Sóname que sí, pero non sei, igual me equivoco, Resubirei no... O sea, resubí no onte. Está moi guapo ese stream, Vin cachiños del así... Fuches ti, no? Sí, é que xa me sonaba.
Está moi guapo ese stream, Paseino moi ben. E Cibran tamén e Brais tamén. Témolo que xogar máis veces, pero tamén vos digo que é un xogo que non mola queimalo, porque non é para xogalo tanto como xogamos outro día. Outro día vale que foi o primeiro día. Quedábame por ver o final, que risas. Pois ao final foron putas risas, acórdome como cerrou o stream e foron moitas risas de Dios. Xa se instalou isto. Vale, vamos a dar. Foron moitas risas de Dios, Boa. Pero é o que vos digo, non é un xogo para darlle 4 horas como onte, ou 5, 4 e pico. Porque queima moito. Pero si é un xogo para xogar así de vez en cando, ou si xogalo 4 horas, pero non todos os días, sabes? Con este vou cagar, Con este hoxe non me apetece moito, estou cansado, igual levo algún susto. Pero sí. E aparte hoxe foi unha bicicleta, estou reventado, Deixademe ler. É de medo, vou ir encendendo a luz, senón xa non durmo. Hiciste Frida, en geoños. Si, este é de cagarse, este, uff. Veña, nueva partida. Aparte este, unha vez xogueino, pero xogueino moi pouco, xogueino igual unha hora. Méteche sustos random que non son sustos, rollo, ao mellor giraste e ves nunha esquina unha persona observándote, pero é tan rápido que dis ti, ao mellor foi cousa miña, e cando volves a mirar non hai nadie, sabes? Xa veredes. É jodido, pa min é jodido. Escoito un pouquiño baixo, pero está ben, está ben. Este intentei no xogar fai uns anos e quedeime dormida. Prefiero velo que xogalo. Me cago en Dios, quedarse dormido con esto... La virgen, Que fai? Eu non me acordo de nada, De nada deste xogo. Xoguei unha hora ou así, fai moitos anos. Bueno, moitos anos. Fai un ano e pico, 2. Que me fala ahora? Me cago en Dios, non me falan en todo o día. Aí está. De que vai o xogo? Non che sei dicir, é de medo. É de medo. É dos jodidos, É dos jodidos, Xa que empece así un xogo, me cago en Dios. Obviamente os nenos non se ve. Bueno, a muller tampouco se veu casi, pero... Mima, é unha burrada isto. Isto é unha burrada, É jodido, Me cago en Dios. Digo vos eu que os sustos que van a aparecer neste xogo... Vamos allá. Todo o mundo ten unha habitación así, na casa. Bienvenido, Juli. Ou bienvenida. Vale, ahora xa controlo eu.
Está cerrado, non sei como, o sea, acabo de salir de aí, está cerrado. Hello, Dwayne. It's Rose, your neighbor. I know it's late, and I know that I tend to be a little anxious Buenas, Gustavo. about small things. I Este non ten apologize for that, subtítulos, but I'm getting a bit worried. porque si non, non me vou enterar dun carallo. I haven't seen you out of the house in about 3 weeks. Este tiña que Is ter everything subtítulos. all right? Could you call me just to let me know everything's fine? All right. Bye-bye. Esperad. Esto ten que ter subtítulos. Opciones. Sonido. No. Vídeo. Controles. Me parece moi raro que non teña subtítulos. General. Subtítulos, ves? Sí. Idioma español. Nivel de estrés. Visible, oculto. Cerebro. Vibración sí. Gatillos adaptativos sí. Aí está, aplicar. Non sei que dixo a puta bella, pero bueno. A túa veciña Rosa leva 3 semanas sen verche. Salir da casa e está preocupada. Ese é o resumo da chamada. Moi ben, ese é inglés, antía. Eu faltei moito instituto. Espera, non lín arriba. Por certo, descubrín outro día, así que grazas porque streames galegos non ti... Espera, que eu son... Costa medios ler, Streams en galegos. Non tiña e mira. Así polo menos ya que non vivo... Joder, tamén tezo unha mezcla de castellano e gallego, Non vivo na miña terra, podo escoitar alguén en galego e falalo. Moitas gracias. Pero eu o que vos digo, o sea, nos levamos xogando así, falando en galego normal. O sea, eu falo as dúas. Eu falo tanto gallego como castellano. No traballo suelo falar castellano porque todos os días falaban castellano. Pero cos meus amigos estamos así seguido. Levamos anos e anos e anos xogando así. Solo que ahora cunha cámara diante. Buenas, Garry. Que merda é isto. Aquí podes colocar unha vela. Este sofá... Moi bonito, bonito non é. Non sei onde o compraron, pero... Que guapo este reloj. Está guapísimo. Espera, espera. Ali había un altar. Hostia, agáchome aquí, que raro. Aquí se sprinta. Sprinto en L2. Podo sprintar así. Esto é sprintar. Esta habitación contiene los objetos que representan tu progreso en el juego. Estos objetos se obtienen de diferentes formas, por ejemplo. Al final de un capítulo, una vez recogidos, estos objetos aparecerán automáticamente en la sala de progreso. Non quero saber que objetos van aquí, porque moi boa pinta non ten. Cando meten imágenes de santos non me gusta nada, Ese reloj existe de verdade e os orixinais valen unha pasta. Sí, está guapo, Mira unha vela. Las velas son luces fijas que pueden encenderse con un mechero. Si mueves una vela encendida se apagará. Dura mucho tiempo encendidas y son fuentes de luz que te ayudarán a incrementar la cordura. ¡Hay cordura! Como no visaje. Mantener, non a podo guardar. Cambiar de mano. Mantener, usar. Brad Draco, bienvenido. Estás nunha casa de ricos, por eso o sofá é feo. No, ese sofá, olvídate. E a vela, que fajo con ela? Non a podo soltar. Non a podo soltar. Soltar. Ah, vale. Vale. Espera. Podo cogela. Collela. Co brazo izquierdo. Con man dereita. Vale, a ver. Uso un mechero para encender velas, vale. Vou na deixar aí, podo deixala. Vale, sí. Táme tocando polo cu que teña que agacharme en sprintar. Controles de cajones.
Hiciste Frida. En los geonllos. Non sei, os controles son unha puta merda, xa vos lo dixo, Porque para sprintar, en vez de sprintar no botón de sprintar, tens que sprintar en L2. Este libro. Teño aquí un momento, Vale, esta está. Tu cordura afectará a la jugabilidad. Si permaneces demasiado tiempo en la oscuridad, por ejemplo, tu cordura disminuirá. Tu cordura aparece representada con el icono de un cerebro en la esquina inferior izquierda de la pantalla. Si puedes ver el cerebro con claridad, tu cordura está peligrosamente baja y ocurrirán eventos peligrosos. El icono de la nube roja aparece cuando te encuentres en una situación estresante, la cual reducirá tu cordura. Vamos, que vou cajar pola pata abaixo. Aí non baixo. Aí vai baixar su puta madre. Me cago en Dios. Los eventos paranormales, sí, hombre, sí. Que lle den polo cu os eventos paranormales. Evita permanecer demasiado tiempo en la oscuridad. Si coges este objeto empezarás un capítulo. Venga. Existen dos tipos de objetos, objetos clave y objetos dinámicos. Los objetos dinámicos se guardan cuando sea posible en el inventario dinámico y suelen ser desechables. Los objetos clave son imprescindibles para tu progreso. Vaya. Non hai chave, que pon a chave, non pon nada, non? Capítulo de Dolores. Dolores é como me vai quedar o cu dolorido. Unha bombilla. Puedes sustituir bombillas rotas. Veña, pois pa mí. Esta vai pa aquí. La bombilla está rota, puedes cambiarla por otra. Sí, eso intento. Ahí está. Electricista, trofeo. Esa porta aberta non pinta nada ben, Tería que subir, non? Pero por que está todo apagado, tío? Cende, hostia. Pastillas, esto vai me vir ben. Las pastillas ayudan a recuperar cordura. Son imprescindibles para tu supervivencia. Son la única opción viable de recuperar tu cordura cuando se encuentra peligrosamente baja. Davis, non xogues a isto que quizás escápaseme un peido e cájome sen querer. Bueno, home, tampouco é pa tanto, ou si? Déxame esta. Vale, as pastillas vounas levar. Vale, é que a movida é unha merda, porque cambiar de mano, solo podo levar algo, unha sola cousa. De naranja. Xabrón de naranja. Mi má, está máis porco o xabrón. Hai máis pastillas aí. Podo tirar do retrete? No. Ollo, por que nos xogos de terror sempre hai un puto retrete sucio? Podedesme explicar eso? Non o entendo. Isto é un champú ou unha botella de whisky? Ah, unha botella de whisky. Xa me parecía, Ábrete, ábrete. Como abro? Aí está, vale. Uf, o armario de Narnia. Vale, se me poño na luz, vedes o da baixo a esquerda, como vai baixando? É o medo. Pásalle a escobilla. Vale, se me poño na oscuridade, empeza a ter medo o personaje. Pero o armario este, pensei interactuar. Estou interactuando. Aí está.
Nada, é roupa solo. Un reloj. Vou ir encendendo todas as putas luces que vexo, porque senón... Déxame centrarme ben na pantalla. Aí está. Que puto susto me deu a planta, joder. Verás a factura de Fenosa a final de mes. Esto no... Un mechero. Eso es un mechero. Coger. El mechero es una pequeña fuente de luz que puedes utilizar para explorar la casa y dura un periodo de tiempo corto. No previene la acumulación de estrés. Estar mucho tiempo en la oscuridad con el mechero encendido reducirá tu cordura. También sirve para encender velas. Vale, acábase. Esa é unha pregunta interesante. Eu creo que sí que se vai acabar. Non o vou usar aínda. Mi má, vai armario, Por que teñen todas as habitacións un armario destes? Se Cibran vera o demo, preguntaríalle cola cao Nescui. Ese lle asustará, cagaríase na súa familia. Por que estaban... Que foi eso? A mí esos ruiditos non me gustan, ¿Por que estaban de oferta se os comprabas en pack? O qué? Ah, vale. Xa pillei, creo. Ah, acabo de beber un... Estou nas guardando ou estou nas bebendo? Estou nas guardando. Podo guardar as latas. Para que quero as latas? Non entendo. Soltar, vale. Son moi jodidos os controles, Ole. Llave con símbolo de electricidad. Non hai máis nada. Como poño o mechero ahora? Aí está. Nada. Mira, tampouco me joder, Non me digades que nunha habitación normal non se pode ver o que hai aí, sabes? O sea, hai unha luz aquí. Que cojones? A casa non é ecofriend. Xa verás a factura de Iberdrola. Mi má. Vas, zapatóns. Págate. Necesitas unha llave, pero teño unha chave. Ah, abrino. Vale, vale. Se ha atascado. Aquí está pasando algo que non me estou enterando. Está sonando...
Non sei que me dá máis medo. Que me daría máis medo? Que un espello destes ou que eu non me vese no espello? Hijo de puta. Hijo de puta. Non dixou nada, non? Marchou. A min que se movan as cousas solas levo moi mal, Eso estaba cerrado. Venciste Frida. Joder, El hijo de puta. geollos. ¿Dónde está la luz? Qué hijo de puta. Qué hijo de puta, tío. Voy por ti. Cibran Screamer. Mirad eso. Interactuar. No llegas al pomo. A ver, ¿qué va a estar? ¿Xogando pilla-pilla, puto espello de merda? Este espejo muestra otra habitación de la casa. Qué hijo de puta. Ahí hay algo, tío. Turno seguindo. ¡Qué hijo de puta! ¿Por qué xojan cas luces, tío? Xa empezamos. Joder. Eso vai romper ou algo. Non me dá medo. Pois non rompeu. Algo se mueve y hace ruido en el ático. No me jodas, que no me di conta, hijo de puta. Ese espello estaba aí, que xa non sei. Unha carteira, terá cartos. Vale, examinar, pero se non ten nada. Déxame ler aquí. Apaga as luces porque é lo que paga a Fenosa. Como será? Cibran non xoga xogos de medos. Di que non pode. Non pode. Ten moito medo. Que eu entendo, Vale, señores, pero dame máis pastillas. Vou tirar esta lata. Estou me enchendo pastillas, Estou escoitando a silla que se move. Seguramente está arriba. Pero como cojones subo? Eso estaba aberto, sí. Vale, vou volver a baixar porque non sei. Seguramente se sube por aí, pero necesito algo para chegarlle a eso. Si non, non vou poder subir. ¡No! ¡Qué hijo de puta! ¡Tío! ¡Hijo de puta! Ven aquí, que te meto unha hostia. Me cago en tu puta madre. ¿Dónde vas? Valiente. Desgraciado. ¿Qué cojones foi eso? Eso foi un bug. Non me deixa pasar. Aquí hai algo, o tipo está aquí. Pero eu creo que se bugueou, Caguei, Ah, vale, agora xa entendín por que pasou polo filtro dos moderadores. Parecía o técnico de Fenosa. Pégalle un tiro ou sácalle a navalla como o jabalí. Sí, ojalá. Está aí, tío. Pero que fai, tío? Onde vas, meu? Así aparecendo e desaparecendo.
Necesitas llave del garaje. Vale, logo para que me fai vir hasta aquí. O mamón este. Ah, mira. Sería ese tipo. Sería ese, non, era ese. Eu creo que era ese. A bella guapa non é, Vale, con esto vou chegarlle ao pomo para baixar. Buah. Non sei se quero subir aí, Mira, hai outra vela aí. Podo collela? No, teño cheo. Prefiero... Quero ver que pasa cas Coca-Colas. A ver. Merda, comín as pastillas en vez da Coca-Cola. Non pode bebelas. Ah, é cerveza, non é Coca-Cola. Pone deixar aquí pousadiña. Aí. Aí. Aí está, mira que ben quedou. Pois se non me valen pa nada as merdas estas, bonas de... Merda! Bonas de deixar todas. Son jodidísimos os controles. Aí está. Eu vou coller a vela logo. Non a podo guardar. Cambiar de mano. Non, é que non as podes guardar. Telas que levar así. Aí vai. Isto estaba antes. Vamos ahora. Vamos a abrir, subir ao tellado. Pois se mataron co ferro de darlle a volta ao churrasco. Outra vez a radio. Encendeuse sola. Non sei por que ten medo eso, porque na miña casa pasan cousas así, non que se encenda a radio sola e cousas desas. Non llego al pomo, pero teño isto. Ah, que non é pa eso. Non é pa eso. Usar objeto clave. Non podes usar... En serio non podes coller eso? Ah, vale, vale. Bu. Non sei se quero subir aí, Habrá que subir. Hai que ser valiente nesta vida. Me cago en Dios, tío. Non quero ir aí. Es una vieja mecedora. Sí, xa o sei, subnormal. Que foi eso? Vale. Esto tiene escrito Sol y T, está cerrada. Vale, por aquí entendo que vou á habitación de antes. Veña, va, sal. Pero isto está moi colorido, non? Los objetos clave de uso indefinido pueden ser almacenados en diferentes lugares de este mundo. Presta especial atención a tus alrededores para encontrar encontrar estos espacios de almacenamiento. Vale. Este de buzo son números. Son números. 50373. Son todos 50373. Aí arriba está o xabalí. Sale chejalloso cunha porta e cajaste. Dunha porta e cajaste. Protégenos, Señor, con tu espírito. Non descartamos viaxes temporais. Non descartamos viaxes temporais. Que mal rollo de sitio.
Perdona do señor por tu espírito. Davis, que ben dibuxas. Pois eu facía cousas así cando estaba no instituto, cando me aburría. O 90% das clases. Que va. Que número era? Distraedesme, joder. 50373. Recordade ese número, eh? A ver, a puta cinta. Dolores' symptoms are aggravating. Doctors tell me it's become very hard to pinpoint the exact disorder. They tell me she's got symptoms of schizophrenia, bipolar disorder, psychosis, dementia, and more. Mi má. Estaba jodida, eh? Pero... Dolores chamábase. Non se chamaría Xocas. Que vai, broma. I don't know what to do anymore. It feels like the treatments are only making things worse. Today she told me she often hears her own voice whispering a sequence of 5 numbers through the baby monitor. She said it's the key to her inner house. What does that even mean? Unha tola máis. What am I supposed to do? Que cojones é isto? Por que ten unha flor aí? Quero salir de aquí. Non me gusta esta habitación. Dame mal rollo que sexa tan colorida. Esa cruz, mima. Adiós. Interactuar. Me. 3 cuadros. ¿Puedo interactuar con todos? ¿O solo es? Interactuar. Vale. O último ten un trapo na cara. O do medio ten a cara rota. O do medio ten a cara rota. E o outro ten o pelo blanco, así por decirlo, para acordarme despois. Non se pode abrir. Non me gusta esta habitación, eh. Non me gusta esta habitación. Lola se chama. Romperonlle a cara. O do medio saleu en Santiago un martes. Bótate pola ventana de fora. Sí, ojalá. Pero non, eu creo que con este espello hai que facer algo, tío. Pero non... Eu mentres non me dé sustos os xogos estou ben, pero unha vez que me dé sustos... Non se abre. Joder. Isto parece unha trampilla das do Rainbow. Esta puta caja? Pa que? Xa sei o número. Que fago con el? Vou guardar a cinta, non vai ser, que teño que meter polo cu despois. Ah, parece que falta algo. Parece que falta algo. Pero que fai faltar? Se é unha puta cama. Unha persona dormindo. Podeme meter por aquí? Parece que faltan piezas. Vale. Ao mellor están por aquí escondidas esas piezas. Unha zapatilla. E poñolle zapatilla aquí. En serio. Bueno, moi bo non era, eh? Este era os de Shein, ó. Os espellos do Shein. O do AliExpress. Botate pola ventana. Xa xolín antes. Abriuse a porta, ahora sí. ¡No! Hija de puta. Hija de puta. Deixa de rirte. Vale, volví. Besador de abuelas. Mola un nombre. Vale. E volvín ao mesmo sitio. Entendo que non... Ah, mira, hai sangre.
Esta sangre antes non había, non? No, no, no. Esta sangre antes non había. Mi má. Pero isto que é? Son tripas. Eu por aí non me metí, Eu por aí non me metía. E baixa polas tripas para baixo, tío, que asco. Moi normal, Moi normal. Mima. Aparecimos no Evil Within. Vale, pero que hai que facer? Son todo... Aí había unha abella. Era o único, non? Era o único no que había unha abella. Aí tes o espello. Déxame ler. Que pereza fregar todo eso despois. Non podía estar quieto o fantasma dos collós. E un pouco de BDSM el fantasma, non? Detrás del humo non se ve. Esa é a canción que lle gusta a Bryce. Vale, está aí. Puta porca de merda. Sí, ti, prea de merda, hija de puta. Onde vas? Onde foi? Estou tenso, Vos pensades que non, pero teño os collóns na jorxa. Que hija de puta! Sí, vou creer que estás morta. O que vas é joderme. É joderme viva. Que susto me diches, hijo de puta! Araxito 91 aí Que tes a susto Micaela. me diches, E tío. fumba e dalle. Que cabronazo. Como sona a merda esa, É peor que Cibran. Aí está. Ves que non estabas morta, ven aquí. Bueno. Sí, respiración, é o que me fai falta a min. Vou rezar aquí o Padre Nuestro. Como majacho. Bring me my child. Que le lleve a su hijo. Mima. Quen fixo esta casa? Hai unha cousa que se chama... Como se chama? Isto para medir reto as cousas, non me acordo o nome. Nivel. Faltoulle un nivel o que fixo esta casa. Fixo a Cibra.
Todos os espellos, hasta os collós. Que hai outro? Onde vas? Un coche. Eu teño un bote así de mostaza na casa, parecido. Este é a mostaza prima. Prima, sí, creo que sí. Mi má, ¿puedes coller todo? No. Las tazas, abrir microondas, no. A ver, a sartén. Pensei que así era unha persona de pé, tío. É que xa Estou-me sugestionando moito. Vou cagao. Coger que? Aquí algo pasou. Interactuar. Gastade aí os 5.000 langostinos con calquera cousa. Ala, vamos sentar a tomar o colacao. Que pon aí? Ere, pero está ao revés. Todo ao revés. Como solto... É que é azul. É moi jodido os controles, Son moi jodidos de Dios. Ala, vai. Hai algo aí dentro. No. E de abaixo tampouco. Quere o seu puto fillo, a vella, joder. Sabe Dios onde está. Vou ao coche. Non sei chegar a él, pero vou. Abaixo será, non? Aquí. Ah, amigo, un espello. Has encontrado unha nota. E como a leo? Examinar. Eu tiña a chave do garaje, creo, non? A ver. No, tiña de electricidade. E que poñía a nota? Onde estaba a chave do garaje? Examinar, leer. Seguro que está en el bolsillo de tus vaqueros en el cuarto de la colada, como siempre. Ya me das las gracias luego, cariño. E onde está o cuarto da colada? Eu non vi ninguna lavadora. Buenas, Bryce, que tal? Hai que esperar a gastalos no momento adecuado. Ah, os langostinos. Ese coche está me tocando o carallo, que sone tanto. É aquí, non? É que vai ser aquí. Onde están os pantalóns? Tiña que estar aquí a chave, non? Que poñía a nota? Poñía eso, non? Examinar. Seguro que está en el bolsillo de tus vaqueros en el cuarto de la colada, como siempre. Eu non vexo os vaqueros, chamade... Abaixo, vale. Buenas, Martín, que tal? Os pantalones perdéronse. Nada, está collendo a chave fijísimo. Voume cajar, é que voume cajar pola pata abaixo. Ca puta vella de merda, máis o seu puto fillo de merda, joder. Ala, 5 horas para coller unha chave. E vai moi lento. Había ser eu que iba a escorrejar polas paredes para arriba, oiches. Que guapo, tío.
No me asustó tanto esta vez. De por vida 21. Pues yo estaba cagando, y me limpié el culo y fui a la ventana, y vi el incendio ahí arriba en el techo y le dije yo a Esther, venga venga que viene el fuego. Ah, muy bien. Apágate. Apágate esto. ¿Cómo se apaga esta merda? ¿Qué fai? Hai que agachar así para apagar o coche. Non podo coller ese martillo e rebolar cabella. Collo, joder. Este ano ese coche non se pasa ITV. Gracias. Por que gracias? Ese coche vai a ITV de antiguos. Non, non, joder. Teño que estar moi concentrado. Teño que gastar eso cando estea en un momento de tensión. A de Raxito antes foi perfecta. A de Raxito cajei pola pata abaixo. Aí está, joder, levo isto ahora, non? No tires, meu, eres un normal. Tache ben por parvo. Isto recórdame a escena do vello co coche en Resident Evil 7. Buah, xogazo, Aí está, ven agora. Me cago en Dios. Ven agora, vouche romper todos os putos espellos. Espera. A ver se hai algo máis por aquí, porque non me fío un pelo destes. Ríete, ríete, que tengo martillo son eu. De que é esta botella? Non rompe, va, moi ben. Por aí non vou subir, estame subindo cordura. Vou ir pola porta. Vou poñer a luz para que me baixe o medo. Ai, entón, vas a baixarlle o martillón a un fantasma? Si, tú eu solo, Pedrito. Si non é o fantasma é a min, pero polo menos morro sin sufrir. Ah, moi ben. Moi ben. O tipo non só lle faltaba un nivel, sino que era un pouco tontito, Ahora si corres, non, cabrón. Ves un tipo que aparece da nada e non corre. Se ves un pasillo doblado. Hostia, quero conocer o arquitecto desa casa. Debe ser bastante bo. Como? Davis aínda non ve eso, que o vai joder unha deda. Tocouche o Dr. Strange de arquitecto. O arquitecto era o Dr. Strange. Vale. E agora que? Non sei a onde vou. Non teño o mechero. Ah, sí, mira, podo ir co mechero nunha mão. Perfecto. De locos, como di Mario. Me cago en Dios. Que fea esa muñeca. Vale. Llave del cuarto eléctrico. Ahí está, señores. Apágate, mechero.
Unha bombilla. Outro mechero. Ah, vale, un solo. Vale, encendido. Aí hai máis pastillas. Podo levar máis pastillas? Non. Outra bombilla, vale, perfecto. Que va... bueno, Marra. Vas joder unha deda cun pé con el. Esas referencias. Como lle dá o cuadro. Discoteca móvil cas luces. Davis Bastiller, si, ó. Eu sobre todo. Eu por aquí pasei antes. Vale, encendín a tele. Carallo, canta xente se duchaba nesta casa? Me cago en Dios. O da miña casa non é así, o calentador. Outro mexero. Rulitas, bienvenida. Ou bienvenido. Esta casa é jodida, Rómpete, hostia. Debes coger esto... Ah, teño unha idea. Vou apagar o mechero. Como... Guardar, sacar. Guardar. Non podo escoller algo do Google Maps, tío. Como solto isto? Soltar. Vale, así. Ahora vaste joder. Jódete. Jódete. ¿Dónde hai máis? Ahora choras, né? Ahora non te ríes. As dúas mans xa colliche. Xa me colliches cousas a min. Que hijo de puta. Se ha atascado, podrías abrirlo con unha herramienta adecuada. Tes un martillo na man que podes partirlle a cabeza ao puto Thanos. E non, é mellor ir a por unha ganzúa. A bandexa do churrasco mal pensados, Ah, o de agarrar cas dúas mans. Meu, xa levame un anuncio de... jabacho, en francés. Sinto moito. Podo dar hostias así, mira. No, non rompe. Bueno, o retrete de antes estaba sucio, pero isto... Cuidado, E ala, vai saltar polo burato. Que inteligente. Home, non fai falta rompela. Boas noites. A tomar polo cu. Buenas. Moi ben. Non lle trouxen o neno. Non me digas que teño que volver andando hasta ali. Bring me my child. Que xa sei, o teu puto neno de merda. Joder. Vale, pois por aí... Por ese burato chego rápido hasta aquí. Vale. Había... Sangre. ¿Qué cojones? Estás ben, amigiña. ¡No! ¡No, no, no! Sal, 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 sal. Hija de puta. Me. Bugueouse. ¡Qué hija de puta! ¡Qué hija de puta! Cago en Dios. Voy a romper todos los putos espellos da casa, mija.
Ah, vale. Os putos cuadros. Era un co pelo blanco, un ca cara rota e outro ca cara tapada. Que memoria, flipades. Buenas, novita. Buenas, Damiza. Mataron a cochas, ¿eh? Hoy va de miedo la cosa. Sí, apeteceme algo de cajar un pouquiño. Vale, entendo que teño que poñer aí os cuadros. Os de antes. Este era un. A ver, como... Aí está. Este era un, o último, vale. Outra cousa non, pero memoria teño. Necesito o da cara rota. Moi ben. Este. Pero terás que poñelo no sitio. Pero esos juegos se juegan con la luz mínima de habitación y el volumen al máximo. Teño o volumen al máximo. A min a luz vos non o vedes, pero aquí non teño tanta luz, O sea, parece vos que hai máis luz da que en realidad hai, pola cámara, pero non hai tanta luz. Raxito antes me meteu un susto de quinto carallo. A ver, o último era... No, o primeiro era un coa cara blanca, acordades vos? Co pelo blanco. Ah, hai polo chan. Vale. Era este. No, este era o da cara rota. Hai dous ca cara rota. Ahora xa me pillan, Igual era este. Efectivamente, era ese. Cago en Dios. Interactuar. La bolsa de infusión. De infusión, será de suero. O que vai tomar unha manzanilla aí. Me cago en Dios. E onde estará a puta bolsa esa? Nada, tremendo pudilador que este rapaz. Joder, esa casa sí que lle presta unha remodelación máis que a miña. É unha tila. Por si acaso reventas o meniño. Miña abuela sempre tomaba manzanilla. A min ponme un té verde, porfa. E a min un té negro. A min un colacao. De toda a puta vida se lle toma colacao no bar. Vale, aí falta unha bolsa de infusión, supostamente. Ah, fai bo día, Fai bo día. Galicia un día polo mañán. De inverno. Que hai na nevera? Ábrete. Ah, moi ben. Así me imagino a nevera de Cibrán, chea de cervezas. Fuera. E no congelador? Nada. Xa non está aquí a porca, non? No. Ah, outro espello. Gústame rompelos, porque sei que lle jode. Chora, mija, chora. Vale, este marca as 12:30. Eso non é media, como? Merda, movino. Este puzzle vai ser jodido, Este puzzle vai ser jodido, Ah, estas ventanas e as abres, non, cabrón. Pero a que tes que abrir nin tiras dela para arriba. A mí un tequila, unha estrella entra mellor. Que estamos a buscar, Davis? Como tiene que ser, faltan hielos para los pelotis. Porque che recordo que no garaxe había unha botella. No, esa botella era unha merda. O sea, eu penso que non era nada importante. Que tristeza de congelador. Non ten nin un mísero petit suisse
Cunha cuchara chantada. Merda, ahora apeteceme petit suisse, tío. Evita permanecer demasiado tiempo en la oscuridad. Eso é oscuridad, cabrón. Eso é oscuridad. Por aquí ainda non vou ir. O yogur de proteínas de fresa do Mercadona. Buah, eso está que te cagas. Teño varios abaixo, pero non vou ir a por eles. Non me apetecen tanto. Quen é? O repartidor de Amazon. Moi ben. Vale, ese espello aí. Cun día me ir... Vou volver ir ao do garaje, que era unha parte da casa máis grande, acordades vos? Vou ir aquela. Ao do garaje. Que saben a virgen, non abras, que son os de Jehová. E a vella pedindo a cena. Outra vez vai vir o pasillo revirado. É menos mal que se pon a sprintar no medio del, porque se non leva unha hora. Aquí sí que sprinta o mamón. Arquitecto portugués. Vale. As bisagras das portas faltalle 3 en 1, Aí hai outro espello. Vou reventar como se non houbera mañán. Moita porta, moito pasillo, O visaxe xogaches merdento, pero xoguei non fai moito. Nunca antes non me acordo de nada. E xoguei 1 hora ou 2, non xoguei máis, Hai outro espello, pero cantos espellos hai nesta casa? No, xa dixen ao principio do stream cando iniciei o stream que este xa o xogara fai moito, que xogara 1 hora. Ah, moi ben. Este tipo é tonto, tío. E agora? É que non vexo. Ah, teño mechero. A ver. Vale, en triángulo pon unha man e a 2 mans, vale. Perfecto. Que susto, tío. Que cabrón. Iré ahora que habilidade. Eso era o de Cristiano Ronaldo. Ora que habilidade. A la cena ben, que aproveite, Iri. Ah, marcha, iría a comer. Con xogos, así me gusta, con xogo de medo, sí. Justo che ti, a min. A ver. E volvo ao mesmo sitio. Algo falta aí. Algo falta aí que non me... Non podo salir agora. Non podo salir. Teño que facelo. O puzzle este. Ah, no. Teño que salir por aquí. Vale, vale. Estou perdido,
Feliz cumpleaños. Eu, si queres, saíche dun cortiño e vó. Eu, si queres, saíche dun cortiño e vó. Dun que? Ah, dun de medo. Vale, sí. Propono aí e xa o mirarei. Vou ver aquí que... Ah, un reloj, mirade. Este dá as 3:30, máis ou menos. 3:30 pasadas. Non hai nada. Non hai nada aquí, vale. A ver se reventa dunha vez. Están tocando a porta. Ah, podo coller a bombona. Pa que? Sabe Dios. Outro espello. Aí está. Vouche dar co martillo na testa. What took you so long, George? Cago en Dios, You non me know deixo when só. tea time is, and yet you always find a way to be late. Si consigue llegar Were you sempre in your tarde. study room again, scribbling nonsense and talking to your recorder? I'm beginning to think you love Caja de your té. work more than me. I know you tired me. Oh, yes. I know you'd have me gone in a heartbeat if you could. It's just fine. Se estás cansada, I'm sorry. jódeste. Tamén I'm estou just cansado de escoitarche. Would you be a doll and fetch me some of my special tea? You know where it is. I'll wait here, George. Non morre. Mando si queres mando... Ah, enlace non, dime o nombre do xogo. Petardos. Ves, sales do R6, pero sinteste slash. Sí, correcto. Pensei no antes, non o dixe, pero sí que o pensei. Non me deixe ir para ali. Pois nada, terei que volver. Soon, Dwayne. De que te ríes? De que te ríes? Que? A ver si podo encender o mechero para verlle a cara. No, non se encende. Vaya. Unha cinta. Vale, bien. Tíralle a bombona. É dunha páxina que subes a xente. A xente non a ven. A página é ITCH-IO. Eres de rock. O xogo é Depart Prototype, creo que se chamaba. Pois mirarei, non mirarei. A min que metan casas tan enrevesadas nos putos xogos. Bueno, polo menos xa salín da casa. Me cago en Dios. Que pode salir mal levando unha marra? Vamos a ver. A verdade é que non sei. Desde que a collín non volvían a coller medo. Vale, por aí non me deixe xogar o xogo. Pose brillante e volvo para atrás. Vale, pois sigo reto, lo. E entendo que tampouco me vai deixar. Vaya. Hai algo no banco este? Non sei para que eu veño para aquí logo. Que susto me deu, tío.
Que susto me deu, Demonio tío. _Astaroth acaba de usar 100 bits saudiños dende as Rías Saludos Baixas. e moitas gracias polos bits, cabrón. Pero me deches un puto susto, tío. Buah. Falando do demo, toma saludos. Buah, son os saludos máis... Me cago en Dios. Pode ser, pero teño que me asustar máis veces, que senón non dá pa crir. É que non me... Ah, esta porta? Non. Non me está dando tanto medo o xogo de momento. O sea, sí que tuvo algún momento de susto, pero o Madison foi peor. No Madison sí que o pasei mal, Aquí de momento todo ben. Nada. Pois volvo para o espello de merda. Puta casa de merda esta. Encéndete, hostia. A mechero outra vez. Teño que poñelo sempre. Vale. Este era o baño. Por ali fun. É que xa recorrín toda a casa, creo. Non sei... Examinar. Por que é unha puta caixa? Colle bombona para estopar a casa. Este estaría orgulloso de ti. Merda, o puto mechero jodeuseme xa. Como tiro? No, era este o jodido, non? Vale, soltar. Eu uso este. ¡No! ¡Hija de puta! Por aí veño. De por vida 21 Daracuqueo el empalador. Que empal... Oh, le meto el dedo. ¿Qué? La canción no dice absolutamente nada, es una interpretación al 100%. Que cabrón. Antes dis que non te daba medo, antes aparece. ¡Me cago en Dios! ¡Por ver o puto chat! Prea. Tío. Tío. Ese merer arriba. Cargar el último guardado automático. A ver desde onde o guardado, porque antes saliu un mensaje que non se guardara ben. Entendo que se volveu a guardar desde aquel. Me cago en Dios, pa puta bella correndo desnudo pola casa, tío. Vale, bien. Está guapo o simulador de vivir no Milladoiro. Acabas de chamarnos putos. Foi correndo polo goitelo. Vale, xa vexo que a bella anda ahora por aquí a xaneira. Entonces vou ir con máis cuidado. Teño que ir con máis prisa porque anda tola. Sigue ali sentada, moi porca. No, vale, perfecto. Sígueme sin deixar ir por aquí. Sí. Contiene agua caliente. A esta pre hai que traer unha manzanilla ou algo. Ese xogo é unha réplica exacta dunha noite perfecta na ribeira. Se non sales apuñalado, sales a tiros. Por ese burato caín xa moitas veces. Por ese espello xa fun. Aquí non estiven, aquí non estiven. Abre, hostia. Los objetos dinámicos que sean necesarios... Ah, vale. Pois vou deixar... Algo, non, o martillo necesitarei, non? Que puto susto, tío. Quen ten unha foto así jardada, tío? Feo.
hai nada aquí. Vai se me acabar o mechero. Vou volver a saltar por aquí para ir rápido ao principio. A puta vella quería só un neno, pero non sei onde darlle, onde collelo. Pobre vella. Insúltala seguido, normal que vaya por ti. A pastilla do sintrón máis ben. A vella foi ao baño a descajar, que guapo da foto. Vai que falta conseguir. Buena, Richard. É dicir, se botas moito tempo a oscuras, salta a vella. Si, creo que si. O da foto ten cara de Miguelillo. Quen é Miguelillo? Non sei quen é Miguelillo. Outra vez, nos pasillos torcidos, tío. Vale, sí, se me poño na luz, baixa a merda esa. Mira como tembla. Ten medo, amigo. Quen ten cu ten medo. Vale, aí non hai nada. A que estás a xogar? Visaje, chamas, é de terror. Ali está, mira que grande é, chaval. É grande, porca, Bolos, bolos. Tuvo una luz. Relájate, que tuvo una luz, ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasó aí? O martillo buguease moito, ¿Qué pasa? Se estou na luz. ¿Pero qué pasa? Se estou na puta luz, puta bella. Tío. Que lle fago? Tô debaixo da luz, dime o xogo, ponte a luz, poño má luz e mátame igual. Ainda me estou a rir do susto que che peguei co bicho. Foron ben invertidos, non? Eres un ser de luz. Cando pasa eso, tes que escaparlle. En serio, non me jodas, Pero tipo, este non corre. Casi me atraganto cenando mentre lle berras a... Merda, tío, outra vez desde aquí. Me cago en Dios. A ver, vou botar un sprint hasta ali, hasta onde estaba, que creo que iba por bo camiño según as cousas que pasaron. Vale. Mira como lle cambio de man. Vou para arriba. Ou para baixo, por aquí. Aí está. Dalle un biquiño na frente. E non pode mandarche un marrazo. Non pode... Non podo darlle. Da igual se estás debaixo da luz nese momento. Vai a pena. Ou dille que tes fame e vais a da cociña. Buah, molaba, un xogo de rollo unha señora maior correndo detrás de ti pola casa para darche de comer e ti non querer e morres empachado. E ti escapando seguido e cada vez que te topas con ela faiche comer algo. Sería gracioso. E agora non pasa o que pasou antes aquí. Estaba bella aquí de pé antes. Vou para arriba outra vez a ver si vexo algo arriba que poida coller. No, é que arriba non vexo nada. Estou atascado, non sei que facer. Teño que darlle o neno a bella, pero...
Ah, mira, aí había unhas escaleras que non mirei antes. ¡No! ¡No, tío! ¡Tío! Cago en su madre. Ai, outro mechero. Había, tiña un que estaba... Este estaba a apagarse, non? Estaba apagado. A ver, por que non o poño? Botón derecho. Collo. Vou soltar este, coller este, tomar polo cu. ¿No? Uf. Nada, aquí nada. Necesitas llave del garaje. Un día me encontré un revólver ou algo así. Dixo que nada de lentejas, que hai callos. Carallo, menuda Kelly se gasta la vieja. Doy algo ao cuello, Eso de... xa sabes de qué. E volverei por aí. Non habrá outro... O mellor hai outro espello arriba. Vou mirar ben arriba. Antes había un... Antes había un aquí. ¿Ves? Que pasou? Que pasou? Ah, moi ben. Tranquila, que se non queres que entre, non entro, Eu non vou insistir. Probases a abrir o ático? Si, xa entrei antes. Alfonsín, eres Rubén, non? Este xogo pasáchelo. Aí está, para este o martillo. Aí está. Puta bella de merda, hija de puta. Tose, tose. Ese capítulo foi no que máis xoguei. Se ha matado Paco. Este capítulo é jodido, Ah, moi ben. Colgan, están colgando pero non se moven. Outro mechero. Vale. Examinar. Retorciéndose en un sueño que no termina. Una luna de dos caras con la visión nublada. Yace inocente junto a los hombres de la culpa. Vale, moi ben. A mí estas frases filofósicas desas de como as do Dark Souls non me din moita cousa. Vale, isto é outro puzzle, non? Si. Vale, é aquí que teño que facer. ¡Qué susto, tío! Me cago en Dios. Parásito 91, cuidado Me filofósico. cago en tu puta madre. El mecanismo está roto. Filofósicas. La manivela, pero é o que acabo de coller, non? Aí está. Vale, entra luz. Vale, vale, vale. Pois vou nas abrir todas, entendo.
Que lle entre a luz. Pero igual é... Espera, cérranse tamén? Vale, pois igual non lle teño que abrir todas. Igual teño que abrir algunhas determinadas, non? A ver, xo que se ve. Sí, igual... Ah, mire, teño unha nota. Este dibujo parece representar nada. Os 10.000 hoxe, cuidado. Tes alertas cun sonido bonito para estes casos. Sí, pero ese sonido soname moi alto, asústame cando sona. Abre todo, que non se ve un carallo. No, espera. O dibujo non parece representar. Un ojo, vale, esta hai na que abrir fijo. Vale, xa está aberta. Pero abrín tantas que ahora non sei calé. Vale, as escaleiras por arriba. Esta, vale, xa sei calé. Cago en Dios. Vounos abrir todas, o carallo. E despois cerro, mellor. Mira o Duco. Boas as persoas. E os que non son persoas tamén, que hoxe ando amable. A ver. Está. Vale, ahora faltame unha e despois xa cerrarei as que non sean, porque senón non vexo nada abaixo. Chove en Carnota e pedrasa nas paxareiras. Vale, vou baixar. Pois así está máis guapo, mirade iso. Arrasa. Vale, este fijo que hai no que iluminar. Fijísimo. Este nada. Este nada. Vale, pois logo os que hai que iluminar subindo polas escaleiras. Así, a esquina de alá. Este punto de aquí. Este, non? Nada, non? Sombra, vale. Pois todo así hasta aquí. Non sei, é que xa non sei. O que fixo este xogo é un auténtico hijo de puta. Ai... Vale, vou iluminar a esquina de alá. Toda está aquí. E esta tamén, entendo, porque... Non está nada. Vale, vou probar. Creo que xa memoricei. Esta nada tampouco, non? Non, vale. Vale, a esquina de alá completa. Esta vou na cerrar. Esta é a de entrada, tamén non tiña nada. E creo que igual hai outra, vou volver a mirar. Ti espera, eu tamén decía que tiña memorizado cando tiña algún examen e despois iba bo. Nah, eu creo que vou ben, Eu creo que esta... No, sombra é... Luna... Non entendo o que hai que facer.
Non representar nada, vale. Vou apagar este. O que poñía no papel. O papel poñía... Ah, esa é boa, Son un pouco parvo. Vale, vale. Un sueño que no termina. Una luna de dos caras con la visión nublada. Bueno, me cago en Dios. ¿Quién interpreta esto? Luna, sombra. Luna y sombra. Que decides vos? Hai o logo da luna ou da sombra? E que máis? Luna, ollo e sombro. E por que ollo? Polo sueño? Un ollo? Veña. A ver cales eran, cales. Luna, ollo e sombra. Vale, luna, ollo. E aquelo é a sombra. Vale, luna, ollo e sombra. Vale, xa está. Aquel. Vale, pois vou cerrar este. Prende a luz que non se ve. Aí está o cibriño. Vale, luna, ollo. Este fuera. Este fuera, entendo. Este... nada. E xa está. O do medio bueno deixar aberto, entendo. Algo pasou. Algo pasou, ves? Está ben. Tiñas razón, Damiza. Que che está subrayando no poema? Ah, é que eu non vin... Eu din ya... Vale, vale. Vale, vale. É que eu din ya leer directamente, home. Non vin o papel. Fallo meu, fallo meu. Aí está, aí está. No pozo negro da casa. No pozo negro da casa. Espera. Vamos allá. Faltan os teus langostinos para mandar mensajes en momentos de tensión. Ui, ten un tic nervioso nos brazos. É o martillo que se buguea. Moi bonita porta, nun pasillo de merda. Cuidado, É a porta de Doraemon, outra vez. Ah, esta non me pillaches, Damiza, Cuidado, cuidado. Que hai Olvídate. ratas. Estaba demasiado entretenido ca merda de porta esta. Ah, igual teño que ver as horas. Antes eran as... Ah, é a mesma hora que antes, 3:30. Pasadas 3:35, máis ou menos, casi. Esta muñeca, dame un mal rollo, tío. Outro mechero. Vou facer algo, vou tomar unhas pastillas. A ver. Vou nas tomar xa dunha vez. Come así. Ah, ten varias, cada bote ten varias. Vale, vale, vale. Pois vou tomar as 3 de golpe. Xa non ten, vale. Soltar e collo o mechero que me dá máis confianza. Este congelador eu non o vi antes. Pensei que iba a ter cadáveres, a verdad. Tamén xo digo. Tes velas polo mapa para encender. Sí, pero son jodidísimos os controles. Di que sí, así se empeza. Para que queres o mechero se non o usas? Tounos intentando forrar. Mentres vexa ben, pa que o vou usar? Vou... onde iba eu agora? De aí veño, non? Sí.
congelador é para meter a abella cando a troceos. Cun día, Vale, hai unha vela. Vouche facer cazo da misa. Caso. Encendo a vela. Gardo o mechero. Non podo collela. Deixo así encendida, que merda. Isto apagouse, non? Si. É que non conseguín nada aí donde fun. A manivela esta. Pero pa que a podo usar? Ah, xa sei pa que a podo usar. Ali donde estaban as cruces había unha manivela arriba que non tiña eu... Creo, Será por aquí? Non, por aquí veño. Son un puto inútil, Que pasa? Que pasa? Que pasa? Que pasa? Méteme por aquí. Mira, xusto por donde teño que ir. Ala. Xafei, A abella dá para facer un bo caldo. Ese caldo vai non facer comigo, hija de puta. Son tan jodidos os controles que teño que pensar a que botón darlle para agacharme, tío. Aí está, vedes? O que eu vos decía. Mi má, neno, sempre faz directo cando traballo. Por fin dou entrado nun directo. Solemos facer polas tardes de 6 a 10 ou así. Aí está. Aí está, aí está. E agora que? Supoño que abrín outro camiño por abaixo. Por aquí baixaba máis rápido. Que o tipo salta por aquí e non rompe nin as pernas, oiches. Cuidado, Will Ward. Bienvenido. Vale, pois igual non hai que abrir un camiño. Igual teño que subir e mirar algo aí. Aí está, aí está, aí está. Perfecto. Aí hai unha fuga, hai que chamar o fontanero. Vale, ves? Aquí está. Ah, moi ben. Pois xa non sei con que me sinto máis seguro, se co cuchillo ou co martillo. E para que coño quero o cuchillo? Non sei para que coño quero o cuchillo, pero bueno. Non hai nada máis, non? Por aquí, non. Non sei con que me sinto máis cuchillo. Estuve a punto de decir eso, sí. Vale. Es navallas a abella para cortar o té. Para trocear a abella. E metela no congelador. Moi oscuro está isto, Ah, mira unha bombilla. Vou poñer esa bombilla aquí. Joder, po puto inventario, meu. Este fora. A ver, pona. Interactuar. Non a pon, tío. Eso non é por unha bombilla. Igual era por unha vela. Eu son gilipollas.
Estou tirando as cousas. Quen fixo os controles deste xogo, tío? Que hai aquí arriba? Davis, igual vai sin chave. No, eso é para colocar as velas. Sí, xa me di conta. Isto non o vou poder dar sacao, porque entendo que non vai usar o cuchillo para isto. Entendo que teño que ir ao do relós, pero non me acordo onde está a habitación do relós. Xa vin varios relós que teñen as 3:30 pasadas. Vou volver a ir por aquí. Non sei se será o que conseguiches no garaxe. Unha palanca, creo. Pero a palanca xa na teño. A ver, vasme pedir o fillo outra vez. Tráeme mi niño, pesadilla. No garaxe tes porta cerrada de arriba. Vale, volve a estar ali, vaime matar. Cando aparece ali, mátame, hija de puta, tío. Aquí que era? Vou mirar. Igual isto era dos relojes. No, aquí xa estiven. Aquí non, aquí xa estiven. Isto xa o completei. Ao pasar a cociña cara a lavandería é onde está a chave do garaxe. Ao pasar a cociña... Vou ir por ali ao fondo a ver. Vale, esta dos relojes. Vou poñer os tres na hora que vin varias veces por aí. Merda. Merda. Se te pasas tens que dar a volta completa. É jodido apuntar, Esa non era a hora. É que non hai término medio. Os relojes que vin por aí tiñan un... No, ese non é. 3:35. Sí, pero non podo poñelo en... 35 non era, era entre... Sería... Bah, merda, non vale esa hora. Estos putos platos tampouco sei como poñelos. Parece seguir un patrón, pero si, xa sei que non sabes cal é. Puto mono de mierda. Solo fai... O único que fai é dicir obviedades. No garaje. É que no garaje non hai nada. Ábrete. Ah, encendín a luz do garaje. Mima, encéndese desde afora. No garaje non hai nada interesante. A ver. Isto estaba cerrado. Aquí tampouco hai nada. Esto. Esto. Oh, mi hijo. Mi madriña. Eu isto non sabía, Vaya.
Un matrioshka. Vale, era un trofeo, un coleccionable. Mima, tes un puto martillo na puta man, nunha caixa que estás oxidada e non o reventas, tío. O que diseñou este xogo é un auténtico cabrón. Vai aparecer Chabella aí, é inútil. O que diseñou este xogo é un hijo de puta. E levo un cachazo sin medo, e non gastedes os Puta. Hija de puta. Que fajo? Vou cara a ela. Agachouse. Agachouse. Tenme medo, carallo. Amigo. Vou co martillo na man. Por primeira vez a que ten medo ela é ela, non eu. Está xogando pilla-pilla. Proba a mirar da chave desa porta. Proba a mirar da chave desa porta. Eu creo que se a pillas estás avanzado. É que non estou atascado. Estou nun punto que non sei onde teño que ir. Chaves teño... Ah, arriba. Arriba de todo. No ático. No ático, correcto. Pero como volvo... Como non podo subir ao ático? Porque o ático necesitaba unha palanca. Xa sei... Dixencho. Que me dixeches? A bella estaba che mirando por se lle moví los marcos. Ese vídeo buenísimo da bella. Do marco. Ah, mira un espello aí. Sí, necesito os dúas mans, pero non me deixas cá. Antes en triángulo cambiaba o martillo de man. Isto vou non soltar aquí. Aí está. O marco, tráeme o marco. Solo lle falta decir eso. E logo que estás xogando? Un xogo de medo, Andre. Vale. No, vale. Este é o mítico. Vale, non avanzo. Teño que saber por onde ir. Hai unha cinta aquí, collo. Vou poñer as cintas arriba, que tiña varias. Ábrete. Ah, non podo poñer as cintas. Era na máquina de... Era cando a habitación estaba de colorines. Outro espello aí. Hai máis espellos nesta puta casa. Me! Vale, imos progresando. Pero ahora como chegaba a esta habitación aquela, non me acordo, Vos sabedes onde estaba? A habitación onde tiña que meterlle eso. Este vou meter o cuchillo. Un cuchillo máis non o notas, amigo. Que vas, a esnifarlle a sangre? Pa que te acercas tanto? E matou uno. Sí, a bolsa de té, pero non me acordo chegar hasta o paisano. Non me acordo como se chegaba. Polo oco da parede. Ao final dá dos cuadros, non? Pero non me acordo. Ah, sí, vale, correcto. Era ao final dos cuadros, vale. Clavei o cuchillo este, saldeu unha chave. Unha llave pequeña, vale.
É jodido o puto xogo, Xa pensei que ias marchar sen collela. No, vina. E será esta. No, non é ninguna das que teño. Vou ir ali a deixarlle o té a morte esa, ou o que fora. ¡No! ¡No, hija de puta! ¿Por qué? Tío. Non me fai chiste. Xa se emocionou co té. Ese té é de ervas ilegales, Sí que podes subir ao ático porque tes aínda a palanca no inventario. Ah, vinche espabilado, Moitas gracias. Non me acordaba deso, Non me acordaba deso. Pensei que a palanca era como o martillo. Aí está. Moi grande, Queres rollete contigo. A bella anda xaneira, mijo. Esa bella, cuidado, Esa bella leva moitos anos morta sin que lle den gas. Va, coleccionable. Vale. De aquí... Sol y té. Ahí está. Té especial. Ah, o té... Vale. Vou progresando, señores. Vou progresando. No, espera. Xa que estou na de colorines, vou romper este espello. A ver se rompe. No, este non rompe. E vou meter as cintas. Dolores now has moments of severe A psychosis. bella se trabou. She loses contact with reality for long periods of time. Este xa o vi, no? She hardly remembers me anymore. She's lost her trust in me, and it's becoming harder and harder to administer her treatments. Gustaron She sometimes forgets where she is, or even the fact that she has to wear clothes. She keeps on scratching her nails or banging her head on doors. She murmurs gibberish sentences and roams aimlessly around the house. Vale. The other day, she even accused me of trying to poison her. I'm on the edge. I don't think I can take much more of this. How am I supposed to work, take care of the baby, and deal with her dementia all at the same time? Vale. Moi ben. Cal foi a que vin? Entendo que é esta. A ver, outra vez. Dolores now has moments of severe psychosis. Va. Falan de Dolores, que den polo cu. Non sei se é obligatorio escoitalas ou simplemente son lore. Sei que Dolores está moi jodida. Eu acórdome, ves, aquí había algo. Desto sí que me acordo. Pero había que abrilo con algo. Con unha palanca, pero non sei se era esta ou era outra. Desto creo que é a única cousa que me acordo, de abrir o chan este para coller algo que había dentro. Non sei que era, pero sei que hai algo aí que hai que abrir con unha palanca. E non sei con que, non con cal. Chámase como a miña abuela. Dolores. Sí, no pasillo corre que nin Dios.
É o único sitio da casa onde sprinto, hijo de puta. A miña nai chamase Dolores tamén. Pois eu teríalle medo, Cuidado, A ver se se volve psicótica. Non me acordo, señores, onde estaba o espello. O espello que quero, sabes? O de... Arriba igual. No, por aquí arriba no. O espello no, ole. Hai un espello que dá cara ao dos cuadros, pero non me acordo onde estaba. Ah, bueno, polo menos teño este que é o do té. O do té voulle meter a merda esta aquí. Necesitas las dos manos para realizar esta acción. Vale, e que fago co martillo? Porque no, o martillo non podo tirar. O martillo non podo tirar. O sea, ten que ser cando deixe de usar o martillo. Pois nada, vamos a pola habitación dos cuadros. Si alguén se acorda onde era o dos cuadros, fumello un pitillo con mechero. Clavo unha punta. Pega con el nas mans, clava ya. A ver, decide algo xeito, me cago en Dios. O dos cuadros... No, este era do Cristo. Non me acordo onde era dos cuadros, tío. Hai máis mecheros pola casa tirados. Pero esa casa non ten luz ninguna. Home, aí está o chiste, Cibrán. Lévase mal con Fenós. No, ahora mismo Fenós é o meu mellor aliado neste xogo, Por como que me quiten a luz. Vos imaginadevos que me marcha a luz agora no stream. Cágome, Aparte estou solo na casa no medio do monte. Eu creo que me cago, morro. Non abro stream máis, vou pa a cama, Tápome ca manta, que eso sempre funciona. Polo menos nas películas. Vou volver para o baño, saltar polo burato. Onde está o baño aquí? Por aquí. Ábrete, cona. Tapas todo ca manta menos a piro. Fago o velero. A ver, alguén se acorda onde estaba a habitación dos cuadros? Vale, creo que sei. Creo que me acaba de vir á cabeza unha iluminación desas. Creo que esta de aquí. Creo, non sei. Igual me equivoco. No, esta era dos relojes, joder. Me cago en Dios, tío. Iluminadores de carallo. Vale. Pode ser que estivera aquí á dereita. Era a miña segunda opción, esta. Creo que era esta, señores. Menos luces que un barco. Pirata. O arquitecto da casa quedou ca cabeciña tranquila, Era esta. Vale, por fin voulle dar o puto té a da cama, joder. A ver se se afoja con el. Vou deixar un cuadro tamén. Deixo o cuadro aí. Hala. E agora deixo a bolsa de té.
Para que non se queixe, un regalito. Ah, moi ben. Pois regaloume algo tamén. Ah, isto é pa habitación do neno. Acordades vos que había algo colgando? Que lle faltaban piezas. Mexelle, total, é do mesmo color, ni se entera. No, que igual lle justa. Que a cara que ten a bella de viciosa. Vale. E pa habitación do neno tiña que ir a través do ático, porque creo que se entro por aquí xa non é do mesmo color. Ah, non, sí que é do mesmo color. É así brillante. Vale. Pero teño que poñerlle 4 5. Vamos a ver que teño aquí. Examinar. Garaje. Vale, esta non me fai falta. Examinar. Esta chave será para a parte de arriba do garaje. Vou mirar. Debes vai ir con cuidado, que como che cache a bella, vai che facer o chupa matracas que 5000. A bella debe estar sen dentes, así que se lle falso velero, como dice, ainda che enselle como vai a cousa. Non. Ah, sí, era do garaje esta. En serio. En serio, o sea... No, esto non pode ser. Sí que pode ser, está ben. Bueno, pues un atajo, nada máis. Necesito abrir esto, señores. Examinar. Necesito abrir esto. Ponme que necesito os dúas mans, pero con martillo non o podo soltar, tío. Sonido incomprensible. Ah, sí que podo soltalo. Eu son retrasado. Moveuse eso? Ou foi cousa miña? Xa me asusto con cousa... Ali está a prea esa. Vou pa luz. Ala, luz. Aí está. É fea, Marcho. Ah, cérrate. Andanche as tripas. Veña, Davis, en tempo de guerra todo buraco trinchera. Apáganse as luces porque fe nos atacara. Bótalle un piropo. Ah, non me asustaches. Damiza, toma aí un paracetamol. Non me asustaches, teñen que ser en momentos cando me vexades moi tenso, moi concentrado. Guiñale un beso e tíralle un ollo. Vale, aquí iba a onde estaba a bella, esperando polo té. Que era por aquí e aquí a dereita. Mi masima casa de memoria xa. Vale, por aquí. Solto o martillo. Soltar. E aquí. Aí está. Así pilleiteo antes. Tenso, sí. Dille, rapaz, quen fose arado para abrirche o rejo e poñelas... Que burrada eso, Hija de puta, non mo esperaba, Non mo esperaba, I knew it. I'll show you, you damned scoundrel, what bread you're worth. Que hija de puta, tío.
Primeiro pídeme o fillo e despois dame con martillo na testa. Deume con martillo que deixei eu no chan? Non, non creo, non? Faise a dura. Eso que cae barro. Davis, tens que lle dar cariño. Meteume no forno, cuidado, Porco espeto. Aí, aí. Que é iso que hai a esquerda tirado? O martillo. Ah, palanca. Vedes? Ah, vale. Isto para que é? Se non quero máis. Vale. Vou coller isto. Vale, o martillo vou no deixar porque é o mismo a dúas mans. Vale. Vou abrir xa aquela merda. Churrasco ao forno. Carallo, me dou no forno. Vos vedes ben o stream, non? Porque me pon aquí velocidade de bits e pon en rojo. Non sei porque es pon en rojo eso. Se vedes ben, confirmad. Se vedes algo raro, avisade tamén. Isabela bugueouse. Eso non era o forno, era unha sala de estas de tomar o sol. Confirmado. Nos miramos, vale, perfecto. Ali está, cas pernas abertas. Quen jana aquí? Quen mire máis tempo un po' outro? Sin rirse. Vaste mover ou vou ter que ir aí? Pois vou, Janei eu. Estou perdendo cordura. Asustácheme un pouquiño, De pero por non vida foi tanto. 21 me echaron droga en el colacao. Nada, non foi tanto, Bryce. Pero bueno, algo foi. Si fora un segundo antes, mentras estaba mirando pa a bella, aí sí que me jodías, Aí sí que me jodías ben. Aí está, abre, hostia. Con ansia. O mechero. Ahí está. Davis, pero espera, pero esta é unha casa da guerra civil ou que? Davis, vai onda a bella. Vai onde a bella e pegalle un morreo que lle den os ollos que den os ollos de merluz. Tío, teño que facer a letra un pouco máis grande. Dame un segundo, se non costa máis ler. Así. A ver se así mellor. Merda, estou no baño e quedei sin papel. Bueno, tes dúas mans. Telo móvil tamén, non? Pois xa sabes.
Que asco, tío. A ver, ábreste. Tal vez non sea el momento de explorar esta zona. O sea, falme vir hasta aquí para decirme que non é o momento. Gastando gas do mechero, tío. Bueno, estes non eran a gas, eran a aceite ou gasolina. Un pico, vou cun pico nunha mina. É un mechero. É o Minecraft este xogo, parece. Aí está. Vou a habitación do neno a poñer a estrella. Esto estaba cerrado antes. No hay nada. Vale, dúas. Esta caixa de aquí é para algo. El símbolo musical está cerrada. As chaves que teño non son para eso, creo. Esta chave para que era? Examinar. I love you. Pero non sei para que esta chave. Esta, vale, era do garaje. E esta non sei. Pois non sei, señores. Davis, cando sea pai, indo a mirar polo fillo cun pico e un mechero na man. Non sei se se dará esa situación algún día. Aquel reloj. Ah, teño o gancho este tamén. Este espello xa abrira, non sei. Aquel reloj marca algunha hora. A mesma hora de sempre, mira, de 3:30 e algo. Que vos iba a decir? Teño que ir á habitación esta na que hai algo que non podía coller, sabedes? Que necesitaba algo para desenganchar a ventana. Pois aí, vou ir a eso. Outra vez, Amazon. Que queres, bella? Que queres? Joder, pesadilla da muller, tío. Aí está. Outra vez a habitación revirada. Tiña que salir a bella correndo ahora cara a él. Buah, aí jodíame, Aí saltaba da silla, creo. Que había na habitación que había un tipo cos cuchillos? Había como outra porta cerrada, non? Igual teño algunha chave desas tamén. Igual teño algunha chave desas. Era esta? Creo que non, pero bueno, vou mirar que non me acordo. No, esta non era. Quere a cena a bella. A bella podían lle dar moito polo cu hasta que lle sangrara. Quero ver a habitación do tipo que estaba co cuchillo. Non me acordo onde era, Aí está. Vale.
Vale, collo. Interactuar. En serio. Ahí está, vale. Vale. Acordadesvos onde estaba a habitación co tipo cos cuchillos? Igual era de arriba de todo. A que estaba no... Sí, era de arriba de todo. Casi fijo. Solo me acordo que estaba despois dun espello. Sí, claro, obviamente. Pero creo que sei cal espello era. Había que subir polas escaleiras. Era o que estaba ao lado do reloj. Creo, Era este. Diría, non sei. Igual me estou equivocando. Vou morrer. Estou perdendo cordura. Voume poñer... Ah, teño que saltar. Non me deixe saltar. Vou beber pastillas. Aí está. Pois non era este. Se alguén se acorda... Ah, mira outra muñeca destas. Se alguén se acorda... Me cago en Dios. Deixo aí, non vai a ser. Se alguén se acorda de onde era ese espello, que mo diga. Ah, era este. Vale, vale, pois xa está. Encontrado. E mira debaixo da cama. Da cama de antes. Estanche apagando as luces a vello. A ver. Vou facer caso a Damiza. Suele ter razón en moitas das cousas que di. A ver. Entra aí e mira debaixo da cama. Desta cama? No, desta cama non podo mirar nada. No. Pastillas. Pastillas, come. Se ha atascado. Da cama de habitación ao lado do espello. Vale. Non hai nada debaixo da cama, Damiz. Que va. Vou ir para a habitación onde estaba. Pop, el yonki de mi barrio, pastillas. A ver. A ver esta portiña de antes. Teño chaves. Aí está, ves, sabía que era unha chave destas. Despois, a habitación que era un laberinto. Vos acordadesvos donde era? Non me acordo, Se vos acordades, decídeme tamén. Vale. Hostia, un trofeo de plata. Mira, aquí ten... merdas desas. Se ha atascado, que hai outro lado? Non se ve, non? No!
No, tío, no, tío. ¡Me cago en Dios, tío! ¡Qué hijo de puta otra vez, tío! Demonio-Astaroth acaba de usar 100 bits, corre carallo. Non podo, tío. Non podo cagarme en Dios tampouco, porque nestes xogos precisamente non é o que fai falta. Me cago en tu puta madre. Tío. Non vou dar dormido ben hoxe. Non polo medo, sino porque me alterades. Que pasou aquí? Non funciona, parece que... Cuarto eléctrico. Vale, eso era baixo de... Me cago en Dios ir hasta ali ahora. Sodes uns cabróns. Ainda así, moitas gracias polos bits eses. Chama a Cibran que che vai a facer a cucharita. Esa é buena, Vos acordades por onde estaba a habitación esta que era laberíntica? É cousa miña ou o directo empeza a cheirar a merda e cagaches. Non, de momento cajei antes de empezar, home. Por eso tardei hasta as 8. A ver. Quédame 2. Señores, necesito saber onde está o espello aquel, tío. O do laberinto. Ou que era un laberinto... A cagada foi largo. No garaje arriba non estaba, non? No, arriba do garaje volvíase ao principio. Vale. Cérrate, coño. Creo que este xogo vai por capítulos. A ver se damos pasado este capítulo hoxe. Entendo que sí, que non quedará moito. Ves preparado, se cagas antes, non cagaste durante, pensaches moi ben, Pois o xogo é largo, non sei se son 16 horas ou así. Si, home, pero se non o vou pasar todo. Eu digo de pasar un capítulo por fin de semana. Hoxe este capítulo, o próximo fin de semana outro, e así hasta pasar o xogo. Arriba estaba o espello igual. No. No. Aquí non había espello, ¿no? Llave del sótano. Non teño ninguna desas. Este o de arriba, nada. Este o da habitación da bella. Oh. Non se abre, tiene un símbolo. Vou ter que tomar pastillas, Encéndete. A luz, a luz. Damizagurros. Un pouquiño máis me asustou esa, Esto cambiou, Esto está oscuro ahora.
mellorando. Non sei que hai que facer aquí. Terei que usar a brújula esta aquí. Non se ve nada, é que non vexo. Ah, a brújula igual me di a dirección na habitación aquela. Vale, fijo, pero como chego hasta ali? Eu cos dous de hoxe caguei no vivo. Sí, ti eres un cabrón, Cuidado, Necesito un mechero. Por favor, que alguén me diga onde estaba aquela habitación, Faced traballo por min. Igual esta, non, esta é dos Jesucristos. Acabouse o meu mechero este. Se soupera de decillecho. Cago en Dios. Vou encender as luces que están aquí. Aí está. Coller este mechero. Nada indica que llave la abre. Ninguna das que teño, xa che digo. Pois non sei, macho. Por aquí arriba xa vin, non? Si, estaban as dúas cerradas. Nada, vou volver á habitación principal. Outra vez saltando polo burato. Salta dunha puta vez. 3 horas se vas a saltar igual. Ahí está. Ten que estar na casa esta. Nalgún puto sitio da casa esta. Aquí dentro... Ah, mirade este. No, ¿dónde soltei o martillo, tío? Vou deixar a palanca esta aquí e ir polo martillo que deixei na habitación da vella. Na sala do té, correcto. Esta era a dos relojes, vale. É que xa estas vou memorizando. Cerrouse a nevera de golpe. Que hai aquí? Well, who the hell is that guy? Que coño? The crazy one. Yeah, he's nuts. Esto non te asusta, cabrón. Drugs and alcohol. Don't mind him. He's probably out of it anyway. Everyone who lives here is fucked up anyway. Fuck him. Let's move on. Did you see what the Este tipo está drogadísimo, pero drogadísimo hasta que non... I've seen her. Oh, shut up, you cancer-breathing microwave. No one wants to hear it from you or your toasted brain. Hey. Cuidado, non sei as pastillas que tomou antes, pero... non eran da farmacia, walking around the house completely naked, like a fucking whore. Cómete isto. Hala, comeu. Are you kidding me? What the hell's wrong with this old hag? Que Will you falando? shut up? I'm trying to get some sleep here. Oh, boo-hoo. Big guy needs his sleep. Vou facer que traje isto. En canto abra o forno. The same walking around naked semi joke for months now. I have some real news for you guys. Oh yeah? What's that, you twat? You're stuck with me. Don't you remember? Estou lendo, ainda que non I parece. think if you'd had some news, I'd have heard it along with you. Yeah, right. Tómache You're setas sleeping alucinógenas. 16 Tómache hours setas a day. alucinógenas. My Do sources farmacéutico de explain esquina. some great stuff. Your source is my ass. You're talking Estáme about rayando, that room. A ver, pasa I esta can't trust that cinemática. room, I tell ya. Oh, quit your whining, big Ahí guy. está. Let us hear Come about the esto. news. Come uno, trajo uno. And saddle up. It's big news.
Para ese hombre ir por un vaso de agua e comeiro sálvame. Murdered her husband in Auja, cold teño sed. blood. Not only that, but I heard that she plunged 7 knives in his chest and that he's sitting dead in Tengo his vaso study aí room. na garganta, o How forte. crazy is that? Holy fucking shit. I could have told you. So that's what that It's exactly right. Recordaba máis risa de Pepe, non sei por qué. Vale, onde iba a ir eu? Distraerme, joder. Onde iba a ir eu? Eu iba a ir a un sitio. As putas merdas esas, joder. A sala do té. Polo martillo. Menos mal, ves atento, Brais. Gracias. Menos mal que hai alguén atento no chat. Outra vez na puta porta de merda este, tío. Ai. Que carallo levar na man? Un mechero. Eu estou atento, pero a túa cara cando asustado. Cando me asusto. Sodes uns hijos de puta. Cuidado, Vale. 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 Sigo querendo ir á habitación aquela, tío. Non me acordo onde estaba. O martillo de xino aquí, señores. Ou non. Sí, o martillo de xino aquí. Vale, había un armario. Non sei se vos acordades. Que creo que iban as cousas... Creo que estaba por aquí. Iban as cousas que necesitaba. Aí está, ves? Aí está, vale. Jardoumo a vello, oiches, é ordenada, polo menos. Vale. É que iba a romper eu, xa se me olvidou. Sí, venga, calán. A pobriña recolles toda a merda que... Un espello que biches. Xa, pero onde estaba? Na sala da... Xa sei onde estaba. Na sala do Jesucristo, pero na original, non nesta. Aquí á dereita. Vamos allá. Que pasou? A veces sale un sonido de música e non me entero do que pasa. Teño que soltar algo. Vou soltar unha de pastillas. Soltar. Me cago en Dios. Vamos allá. Este é o fillo da puta bella, claro. Interactuar. Bebé, sujeto. Non me asustaches. Cácero Reguión bajo cuidado, no te asustes. Non me asustaches. Que é isto? Na nuca, para que sala tonto. Ala. Toma, para que aprendas. Para que sala tonto. Ala. Din que os nenos son de goma, pero este é de diamante. Vale, aí non era. Por aquí vou a cociña. Vou volver a mirar arriba, porque... Volve a estar aí, amigo.
Volve a estar aí. Joder, pesadilla, tío. Por aquí non era, ese era dos cuadros. Bueno, cerro a porta, está ben. Había un espello no ático, pode ser. Pode ser que houvese algo no ático, que non me acordo xa. ¡Me! ¡Qué hija de puta, tío! Marcho. Non quero que saber que estaba facendo ese tipo. Non teño moi boa pinta. No ático non había espello, non? ¿Dónde cojones estaba esa habitación, tío? A de... A que era un laberinto. Non, é que non me acordo. Xa mirei todas as habitacións, creo. Aquí nada. Nesa habitación onde mirache a bella é donde che digo eu que mires debaixo da cama. Davis, tienes unha bolsa de té aí, arriba da cómoda blanca, esa do ático. Pero xa collín, que foi o té que lle din á bella. Xa mirei debaixo desta cama, non hai nada. Aquí se meteu a bella. Non hai nada, Damiz. Ah, aquí había un espello. Igual é este. Igual, casi fijo que é este. Sí, vai ser este. Vai ser este, ¿ves? Vale, e aquí uso esto. Vale. Vale, señor, pero si non te quedas quieto... Dereita. Non caeu, non colou. De por vida 21 se viene la mamá de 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 la mamá. Por cierto, ese bebé non estaba moi enchepado. Enchepado vai quedar despois das hostias que lle metí no resto da vida. A ver, non seguirá sendo dereita, non? No, ahora é norte. Reto. Queres te parar? Non entendo, tío. Non entendo. En teoría... Non se para, tío. Terino que poñer a nivelado así, como se fora unha brújula ou... Toma unha dirección e fíjate no reloj a ver se cambia. Ah, reto, a ver. Tomo no reloj. Ah, o reloj de arriba. A ver. Os relojes non teñen agullas ningún. Puta brújula esta é dos chinos, é de Temu. Os relojes non teñen agullas. Que susto me deu o jarrón, tío. Que susto me deu o puto jarrón. As flores estas de merda. O puto florero.
Cando tes na man, non? Eu vexo moverse igual sempre, sin rumbo. Se fajo así, solo podo mirar, inspeccionar. Recto. A esquerda, vou ir facer caso. Non sei se se refería ao reloj ou á brújula. Relojes hai no teito arriba, pero... recto, a ver. É que interpreto aquí? Buena, Sergio. No, é que non para de girar, o sea, non podo interpretar que sitio ir porque non para de girar. O reloj non pon hora, ningún dos de arriba pon hora, non teñen agullas. E a brújula gira sempre para onde quere. Vou marchar de aquí porque non... Que foi eso? A brújula gira igual, é a animación da brújula, non? Ao mellor a brújula non é para aquí, pode ser. A solución non é marchar. É que a brújula creo que non é para aí, A brújula dame máis a min que é para a calle. Vou ir á calle outra vez. Sabedes onde estaba o parque? Que esa zona cambiara. Que tampouco me deixaba ir a ningún sitio. Pois igual é para aí. Era por aquí? Xa non me acordo. Deixame pensar... Si era por aquí. Sí, pero para ir para fora non era pola porta da casa, era arriba de todo. Tienes que subir unhas escaleiras. Entra. A ver. Vale. A parque era por aquí. E agora... había que subir unhas escaleiras. Estas de aquí. Estas de aquí. No, estas non eran. Cales eran agora? Ahora me joderon, Ahora me joderon vivo. Que escaleras había que subir para ir ao parque, tío? Por aquí. Igual. Creo que sí. Por aquí, atrás. Estas mismas, vale. Vale. A brújula ten que ser para aquí, para esta puta merda. Si non, non me explico. Pero que non se ve. Davis, a bússola non será para cando estás fora de casa. Estou fora de casa. Bússola. Dice en gallego bússola ou é en portugués?
Solo tes que levar na man. É pro... Xardín, Davis. Estou no jardín. Que jardín? Que outro jardín hai? Non me jodas. Portugués. A bússola. Está guapo, O portugués arrasa, tío. Ah, mira, vale, non me volve para atrás. Vale, vale, David. Vale, vale, vale. O mechero noutra man. Non podo poñer o mechero noutra man se teño o martillo. E non o vou soltar aquí porque non penso salir outra vez hasta aquí. Se xa dentro da casa dame medo, fora aínda máis. Está xiando. Ou igual vou ter que tiralo, porque igual isto é laberinto, non? Si, vouche facer caso, ben. E vou tirar o martillo aquí ao lado da estatua, porque senón vai ser un... Ah, bueno, non, o martillo volve rápido para o almacén. Volve rápido para o almacén. Entonces, solto o martillo, poño o mechero. E podo inspeccionala, non? Aí está. Está me indicando para atrás. Ah, amigo. Vale. Vale, vale, vale. Este tipo fumouse un porro. Pode flipar, Por aí non é. Aquí está. Cantas merdas destas hai que coller? Un solo, no, no. Entre o porro e as pastillas, cuidado, tipo... A ver. Outro aquí. Non sei, pasou o xogo de meterle o cuchillo no peito un morto a recoller flores no campo. Non entendo. E agora profanar unha tumba. Flores pote da abella. Ah, é boa esa, As flores son para regalarlles a abella. Vale, e eso? Vale, para o neno. En serio, fíxome recorrer todo isto para eso? Hai máis cousas, non? Entendo, si. Ben, ¿no? Sí. Vale, solo un camino. Qué susto me debo a estatua esa, tío. Sí que as merece moito co ben que se portou con nós.
Bueno, miñocas, marchos. Mañán se hai directo, vémonos. Hasta lunes non creo, Richard, pero moitas gracias por pasarte. Aviso por Discord. Bienvenido a Dark Souls 1. Ou Skyrim, pode que Skyrim máis que Dark Souls 1. Vale, tan largo que xa non sei se estou subindo ou baixando. Nada, non me asustache. Damiza forcejeo. ¿Qué forcejeo? É larguísimas estas escaleiras, tío. Eso súbelas e baixalas 3 veces nun día e tes entrenamiento para un mes. En serio. Aquí. E xa está. E só conseguí o cohete pa o neno. Esta puta merda pa que é? Bueno, voulle colgar o cohete o foguete. Era por aquí. ¡Ah! ¡No! ¡No, no, no, no! No, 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 no. No, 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 no me pillas, no me pillas, no me pillas. Tío, cagoume, Esa sí que me cagou. Creo que foi o susto máis jodido de todos, Esos foron 100 bits, non se notificaron. Nada, non me asustaches, É que xa me asustou o Demonio-Astaroth acaba de usar 100 bits. Gracias, Astaroth. Pero esta vez non colou, É que xusto cadroulle cabella, mirei pa pantalla e antes aparece no chat. A ver. Iba a colgarlle o rapaz na habitación. No, na habitación. Non lle deu tempo a estar. Foi con retraso. É que si leo o chat xusto vexos antes de que se notifique. Como a Davis, que hijo de puta. Se quédame unha merda desta sola, Quédame unha desas. E fijo que é na habitación esas, tío. A ver. ¿Para qué carallo lees? A ver. Estes relojes non teñen agullas. Non teñen agullas. Vou coller reto. E a habitación é exactamente igual, non? Esto dos relojes non entendo, Esto dos relojes non o pillo. Se alguén o sabe, que mo conte. Pillar vai te pillar a bella. A ver. Está
Esta merda está cerrada, non teño chaves pa ela. Non teño que deixar algo aquí arriba. Igual xa podo deixar algo aquí arriba. Esta merda igual é para deixar aquí. No, pero non sei, señores. Tens que mirar pro chan na casa inteira, quero decir. Como? Non entendo o que queres dicir. O chan, que queres? O sea, é chan. Como que mirar pro chan? Está todo cheo de terra, eso sí, limpio non está. Xa se cansaron de falar aquí, de rirse. Volve a estar esta aquí chorando. Tallo manchando a vella tanto meterte en furados e tumbas. Pero que non sei, todo atascadísimo. A habitación dos relojes non... Non a pillo. Ai, Dios. Que hora é? Son 11:26. A ver se damos acabado este capítulo. A semana siguiente empezou outro. Si non, miro en internet os relojes que lle den polo cu, Aquí non hai nada, non? Non. Aquí tampouco. Na habitación esa de elegir o camiño hasta que non fagas o dos relojes eses da outra habitación non podes facer esa parte. Xa, pero que o dos relojes desa habitación tampouco sei que hostia facer. David, non terá que ver a esfera que recibiste do neno. Non sei pa que esta esfera. En el garaje debería haber algo que te sirva para romperlo. Vale, bueno, eso é unha axuda moi grande. E non o vin antes. Vou ao garaje logo. Eso non o vin antes, Fallísimo meu. Cando fas a outra parte, aos relojes salenlle manillas. E os tres reloxes xuntos necesitas unha nota para facelo. Vale. Había unha trampilla no chan. Si, abaixo, unha trampilla cerrada, pero non sei abrila, tampouco. Vou con esto, fijo. No. Interactuar, vale. Ahora poño esto e rompe. Tamén che digo, sendo de cristal, rómpelo con calquera cousa, tío. Que tiempo en la oscuridad. Esto hai máis luz aquí que Dios.
cojones é eso? Una nota con extraños garabatos. A ver. Vale. Si é o que penso. Leer. Vale, sí, así sí, joder. Vale. Ahora sí todo ten sentido. Ahora xa entendo, comprendo, fillo da puta. Igual con algunha cousa das que conseguí. No, non creo, Acórdame en tecnología que levábamos canicas para estallalas así. Pois eso é super peligroso, Bryce. Caeche nun ollo e flipas. A ver. As 6, as 3:30 e as 12:30. Si non leí mal, porque eu lendo xa sabedes que son un ingeniero. A ver, as 12:30 eran, non? Vou volver a lelo porque eu non me fío de mí mismo. 6, 12:30. Eu creo que está ben. Pero se puxeches a 6 no último, pode ser, vedes? Eu... no primeiro. Ah, vale, puxen 2 veces 6. Vale. Perdonade. Xa sabedes con quen estades tratando. Aí está. Agora estes. No, ahora están ben, que sonou unha musiquita. Examinar. Vale. No, merda. Eu digo vale e non me queda claro, tío. A muller mirando para arriba, o vello mirando para arriba. Está mirando para arriba, non? Está mirando para arriba, pero o plato está do revés. Vale, sí. Os dous mirando para arriba. E isto normal. Non pode ser. No, estos platos están mal. Falta... Vale, coño, eu son un pouco... No, pero así está mirando para baixo o vello. Mirade. A volta o último, a calva po centro. A ver. Se pos a calva po centro, o vello está mirando para baixo. Vedes que como que están do revés os platos. Están en modo espello. Vale. Xa entendín, David. No, non pode ser. A ver. Girar, así, dice así. O vello mirando para baixo. A muller mirando para baixo. E estes do revés, dis ti. Aí está, non sei. O sea, non me ten moito xeito, porque os do medio, se te fijas, se os giras, está mirando para baixo. Non ten xeito. Ah, e as ventanas era outro puzzle tamén. Examinar. As ventanas. A do medio cerrada e as dúas dos lados abertas, pode ser. Sí. E xa está, non pasou nada máis. E aquí no medio hai algo. Non pasou nada. Sonou a musiquita nos 3 sitios. ¿Qué cojones es eso? Nada. Os do medio normal, para arriba. Xa sonou a musiquita de que os fixen ben.
O plato do medio creo que o dixeches mal. Ti crees? Non me deixa movelos xa están completos. Isto tamén. Isto tamén. Aquí non hai nada. Non sei, vou salir. A ver. Non pasou nada. Isto non me deixa movelos. Entonces ahora vai a habitación dos relojes. Vale. Vou facer caso. A dos relojes estaba... Sempre me olvido, Esa habitación... Estaba no baño. Correcto. E a puta bella tuvo que apagar todo ahora. E vai estar ali pintando a mona. Mira, ves? Chora, becerra. Poñer na luz para que me baixe a merda esa. E en canto me baixe corro para o baño. Vale. Outra vez, casi, Demonio-Astaroth acaba de usar 51 bits. Gracias por los bits, pero non me asustaches desta vez. Foi máis susto que a última, pero non foi tanto. Non foi susto de todo. Entro nun... E siguen sin agullas, tío. Tadesme vacilando. Tadesme puto vacilando. Non me jodades. Pasachedes algo por Discord. Acábame de saltar a notificación. Ah, nada. Eu intento vacilarte sempre. Tío. É que non hai... Non hai nada nos relojes. E naquel puzzle non había nada máis. Fixen ben os tres. Probar algún que? O cuadro do medio non se ten que mover. Sabes que o fixeches ben porque desaparece o espello polo que sales da sala. Volvo para ali logo, a ver. Volvo para ali. A ver. O cuadro do medio non se ten que mover. Espera. A nota cambia. Que nota? Xa me estou perdendo. Non sei se te refires a esta habitación. Non sei, Dambiza, aí... Ou non me estou enterando de nada, ou... A nota cambia. Nesta habitación non podo facer nada máis. Cerrada, cerrada, cerrada. Non me deixa facer nada máis. Pon o cuadro dereito, o do medio. Que cuadro? Os platos estes. Que non me deixa. Non se pode abrir. Non hai ninguna parede. Xa fixen as ventanas. As ventanas. Bugueáchole, Davis. Home, ten que estar bugueado. Vou cerrar e abrir, a ver, porque este non se pode mover. Está completamente cerrada, a ver. Cargar partida. E calé. Último guardado automático. Ainda así vou guardar unha aquí polo medio por si acaso. Se miras o mapa, pon un cuadrado no medio, como se houbera unha sala secreta. A ver, vou mirar o mapa. Sí. E puxen os platos, que para min os platos están mal postos. A ver.
Pero saltoume un sonidito aquí, unha musiquita aquí, unha musiquita aquí. Aquí non hai absolutamente nada. E saltoume unha musiquita aquí. Non me deixa... Porque o facer o puzzle ben na sala esa desaparece o espello e tes que dar voltas ata que sala cambie sola. O do medio coas patas para baixo. A ver. Como vos explico que os do medio non o podo mover xa? Cando saltou, diches outra volta do medio. Cando saltou a musiquita. O sea, que bugueei o xogo. Estadesme dicindo que bugueei o puto xogo, tío. Que non me deixa mover ningún. Mira, está completamente cerrada. Está completamente cerrada, está completamente cerrada. Non podo movelos. Buah, vou cerrar, cargar partida. Último guardado automático. Me cago en Dios. Eso é un error dos programadores do xogo, Non me jodas, A parede de enfrente dos platos. Non había nada. E se non, jardei aí antes de... A ver. Rompín a bola esta e fun directo para ali. Vale. En bo punto, jardei. Vale, en bo punto, jardei. Aquí eran as 12:30. No, as 6:30. Xa non sei nin que era, a ver. Examinar. As 6, as 3:30 e as 12:30, vale. As 6... Merda. Tiñe demais. As 6, as 3:30, as 6 no primeiro, as 3:30, aí está, e as 12:30. Equivoqueime. Me cago en Dios, son un puto inútil. 6, 3:30. Ah, no, 12. No. Que cojones estou facendo? Son un puto subnormal. Examinar. Tamén poñen un puto papelito de merda. As 6, as 3:30 e as 12:30. Vale, no último puxen as 6. Son gilipollas. Vale. A musiquita sonou. Vale. Aquí. Vale. Tanto o vello como a tipa mirando ou para arriba ou para baixo. Vale. Así non é. Sonou a musiquita. Vale. E aquí era baixar o do medio. Sonou a musiquita. Tarareo, isto non sonou antes. Vale. Buguei o xogo antes. Cuidado, Cuidado. Si, antes foi que sonou a musiquita e ainda por riba girei o chisme. E claro, ao giralo non me deixaba volver a... Cárgate. Teño que cargar o mando. Xa está. No. Nada, de por vida 21 tenemos chat. Te falta calle. Puta virgen. A ver.
Hostia, todos os walkies que perdimos onte no Lethal Company. Puto Bryce. Menos mal que estamos aquí. Senón, bota toda a tarde. Cuidado, a tarde a noite boto hasta mañán, literalmente. Vale, ahora con esto. No me gusta este sonido nada, Con esto vou... Con esto vou a habitación dos relojes. Non estou asustado aínda. Demonio-Astaroth acaba de usar 50 bits. Pero aínda ten que ser en momentos de concentración máxima. Se estou atento a... A ver... Isto non é pa aquí, non? Non era para asustar, home, era recompensa por conseguilo, moitas gracias. Non ten pinta, non? Non. A ver, marcho. Vou ir á sala do neno. Sí, vale. Que fago con ese número? Meto polo cu. 5, 0, 3, 7, 3, 5, 50373, xa. 50373, apuntadevos eso. 5, 0, 3, 7, 3, 5, 0, 3, 7, 3. Sí, pero ¿para dónde es ese número? Que me vale que me digas si non sei para qué? Para esto de abaixo. Igual, aquí había algo como unha caixa forte. A ver. 5, 0, 3, 7, 3, 5, 0, 3, 7. No, pero esto... No, esto non é. 5, 0, 3. Se leras, gañabas cartos. Xa leín, non? O sea... 5, 0, 3, 7, 3. Deixa aí o walkie. Ah, a ver, non o vin. Vale, vale, vale. É que lle din R2 e non pasou nada. Entonces xa pasei. A ver. Dolores. Vou deixar aí a merda esta. 5, 0. Non me deixa deixalo. Non me deixa deixalo porque non é o objeto que poida acceder desde o... 5, 0, 3, 7, 3. Non me deixa deixalo en ningún sitio. 5, 0. Creo que na sala dos reloxos, no pasillo da dereita, no ten un cuadro na parede esquerda. E nos demais sí. A ver. 5, 3. Damiza, esos números son para os caminos dos relojes.
Pode ser. 5, 0, 3, 7. Ahora sí que... Vale, ahora sí, joder. 5. 5, 0, 3, 7, 3. 12, 0. 5, 0, 3, 3. 7, 3. No, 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 no. 5, 0. Vale, me cago en Dios. Eu son parvo. Vuelvo a entrar. Desde aquí. 5. A ver. Deixa de chorar. Levas unha hostia. 5. 5, 0, 3, 7, 3. Vale, 5. 12. 0. 3. Ahora 7. 11. 7. Y ahora 3. Ahí está, las 3. Oh, rapaz, que eres teta, Davis. Don't touch that. No me esperaba. O LPS está contado con 11 fibrano LED. Non lle mola a música que lle puxeches. Tiene que poñer os 40 principales. Ou Onda Cero. Onda Cero é a que escoitaba eu para ir ao traballo polas mañás na radio do coche. Vale. Ainda sigue co fai. Bueno. Bueno, pajar. Ahí está. Nada, nada. De por vida 21 colonoscopia o qué? Está a casa un pouco sucia, non? Terei que marchar ou que? Está ardendo, simplemente. Xa está, xa ardeu. Me, que guapo isto. Vale. E aquí había unha merda destas. Poñolle isto. E doulle a manivela. Podo ah, vale, falle falta unha cinta, pero non teño cinta, non? Non. Hasta que pare que me cheira a podre aquí e todo. Como? Non estou me perdendo. Así te... Mima, vaya burrada da miza que dixeches aí. Ahora non sei onde ir. Ah, mira, hai un cordón aquí. Vale, a saltar por aí. Supoño que terei que ir á habitación do neno. Igual se lle podo dar o neno a nai. É que cala puta boca, puta bella de merda. Cuidado, Non seas tan bruta, Damiza.
bueno, sí, que cojones. Seo bruta, que queires? Total. Dentro de 80 anos imos estar todos mortos. Que merda. Vale. Aí está, aí está. O tonto este. Espera que non teño martillo ahora. A ver. Esto vou no tirar. Este tiro. Collo puto neno este de merda. Que puto asco, tío. Collete, hostia. Eu collería así dun pé e levaría yo colgando. Levaría así, non se pode agitar para golpear, unha patada, un chute. Toma, puto neno, hombre. Non era aquí? No. Era na outra. Era nesta. Toma, puto neno. A ver. Ojalá te trajantes con él. Toma, come se queres. Puto asco, tío. Está podrido. Dalle unha patada xa pa dentro. Ese cibra un domingo polo mañán despois de chegar da verbena. Vou llevar isto arriba entonces. É o último que me queda por colgar. E ali está ali outra vez. Se den polo cu, anda. Pouco polo cu. Xa non me queda máis. A ver. Colgar. Interactuar. Que porca malagradecida, cabrona da bella. Cuidado, das yo puto neno que levo unha hora chorando por el. E por riba aí a tocar os collóns. Unha chave. Xa sei para onde é esta chave. Nin música nin hostias, isto solo girou. Son as 12, señores. Non. Va a ser as 12. É para isto, non? Vale, ahora esta merda. Para outro lado. Donde era? Vale, xa sei onde era. O que facía aí a bella toda estrijada. Que facía a bella toda no medio estrijada no medio da porta? Pois a tocar o carallo. Por abaixo. Ser de DJ. Digo cheo que cando poña eso aí van a empezar a pasar cousas malas. Fijo, demais. Ah, no, que hasta ahora solo pasaron cousas boas, flores e piruletas. Daba a bella hasta ahora. E piruletas daba a bella hasta ahora. Vamos allá. A poñer o puto disco aí e remexelo, a ver que pasa. Dalle corda. Me hiciste Frida en los Damiza, geonios. me hiciste Frida, en los geonios. Hostia, pensei que era outro himno, moi censurable. Empezou aí o primeiro segundo é de outro tipo de himno.
E que pasa? Nada, non pasa nada, o sea, todo este tempo... De que te ríes, Damiza? É que agora non sei onde ir, agora jodeume. Non teño xa... 5, 0. Esta sí, Hei. Vou xogar ese xogo na lotería este ano, a ver. 5, 0, 3, 7, 3. Pero que non sei que facer agora. Agora... Vou subir as luces aquí, que as baixa sempre. Volve os relojes. Apaga o candil, María Chuchu. Que relojes? Os relojes de... Non sei que relojes dis. Os pasillos aqueles. Os No. Eu creo que ese xa está feito dos pasillos. A ver. Este dis. Isto xa está feito, home. Preto da merda esta da música. Deberías ter un pasillo largo cunha porta ao final. A ver, volvo a ir. 5, 0, 3, 7, 3. Pode ser, Non che nego. Outra vez este pasillo. E todo este pasillo está escolloso. Non vale chivarlle, que senón non me chiva non acabo aquí hoxe, e teño sono. A verdad. Un pasillo largo. Ese pasillo do espello, dirás. Vale, sí, sona moito máis a música. ¡Me! Vaya ida de olla, Teño que seguir a música, creo. Calamar. Buenas, Railiño. Ahí está. Ahí está, hija de puta, bailando.
Que desgraciada, tío. Tan mal me o fixo pasar e aí está disfrutando ela da música. Era de aquí de donde Doraemon sacaba as portas. Nada. Almitavski Serge. Ja. Deje tu deje seguir Noura Majavian de Bugian de Bugidiripi. Aí está, facendo comida. Estase preparando para o ataque. É aquí? Que hostia fago aquí xa? Caralí. Era aquí. Cuidado, Está a facer os callos. Estáche a facer a cena. Mi madriña. É que vai sille esa pinza aos que fan estes xogos, tío. Teñen que contratar a locos, tío. Na entrevista teñen que ser... Tens que ter un trastorno. Porque si non, non me explico. Fue un pouquiño. De por vida 21 con un porrito en la mano yo me lo lío. Hostia, bichos como fixo do lío co sonido do xogo. Que timing. E aquí estou, outra vez cun burato na parede. Isto é un glory hole deses. Aí está. Te imaginas que ahora veña a bella e me faja así? Bumba, no ollo. Aí vai. Estaba acercando outra cousa. Estaba acercando outra cousa que non tiña que acercar ao burato. Coa picha de Home. Eso é unha bala do Rainbow por donde me dan a cabeza. Antes podíase facer eso no xogo, Bryce. Vale, e agora? 5. Antes podías disparar nunha pared e mirar polo burato hasta que o quitaron. Estaba guapo. A Belle ten unha peinada Rastafari, non? Ten algo raro no pelo. Eu collía o neno, chaval. A puta bella esa, dáballe con el. Hasta que non o quixera. Vaya. Ahora xa entendo, comprendo. Vaya puta loca, Vaya puta loca, a puta bella esta. Xa mirei polos dous buratos que hai. Ah, vale. E agora?
Vas a encontrar un objeto de progreso. Dolores, capítulo ganado. Pois xa acabamos o capítulo, señores. Acabamos o capítulo hoxe. Ten 4 pelos de rata abella. Vaya, vou poñer o chisme ali, veña. E gardo partida e cerro stream. O próximo fin de si vos cundiu, pois o sábado ou o viernes non creo. Porque viernes hasta as 9 non creo que poida. Pero o sábado pódese mirar se vos cunde. Pois o sábado dareille logo. Intentarei, non? Vou vos avisando polo Discord. Non se pasou máis o Discord, non sei se hai xente nova ou non vin que pasarades. Vaya. Ah, xa quedou aí o espello. Vale. Pois nada, vou agardar a partida. Guardar partida. Aquí, na primeira. Eu non me safo con esa caralladas do Discord. Como que non te safas? A que te refieres? Que non tes Discord. Está guapo o xogo, pero menudo porro. Sí, pois eso foi un capítulo. O próximo finde facemos outro. Vamos facer un raid. Facemos un raid. Despídome. E vou dormir. Teño sono, a verdad. Que hoxe foi unha bici e mañá seguramente tamén. Bueno, señores, boas noites, moitas gracias por estar aquí e vémonos o lunes casi fijo. Aí directo normal, con Cibran e con estes. Veña, un saludo, boas noites a todos, moitas gracias. Went to hell, I met some friends. You know it's not that bad. Cocktails and cigarettes for sins I don't regret. But someone thought it best to raise me from the dead. So let's put on a show. I hit more deep, run more. Bow down and pray that I don't take your soul. You'll never see me coming, tucked under.